Benvidos a Santiago, sí. Nos últimos tempos, cando pensamos na Cibeles, a min particularmente o que me ven á memoria son celebracións futbolísticas ou deportivas, e se xa temos uns poucos de anos, pois unha canción de Sabina que se chamaba La sombra de un león, que a cantou Ana Belén, pero a verdade é pouco máis, sí que é un dos monumentos de Madrid, pero alrededor dese monumento hai moita historia, incluso por culpa deste home, ou grazas a este home, souben realmente quen era Cibeles. José de Cora, como era la Cibeles? Como era e como é. E como é? E como é porque unha divinidade, debe ser unha das personalidades con nome, sin apelidos, porque non, pero con unha personalidade recoñecida, unha divinidade a máis antiga do mundo. É dicir, Cibeles é unha deusa que é adorada no Neolítico, en Anatolia. E hoxe en día pois está con unha presencia, con unha vivencia, non a través de ningún tipo de rito nin de culto que se lle sirve, pero están inaugurando cada pouco, se inauguran novas fontes dedicadas a ela en China, en Japón, en México. México mandou unha reproducción da madrileña Enrique Tierno Galván. Porque a Cibeles era unha deusa moi conectada ca terra, ou é unha deusa moi conectada ca terra. E tal era esta conexión ca terra, claro, eu admiro moito, ou gústame moito, a mí se me ganaches con isto. A xente que, a parte do que fai, pois sempre lle engade algo máis ao seu traballo. Refírome, ti escribes unha novela, da que falaremos hoxe, que esta novela, La navaja inglesa, pero aparte desto, descubrimos cousas da Cibeles, ou, a maiores, algúns de nós, pois decidimos intentar saber algo máis, tipo, para iniciar o culto como sacerdote da Cibeles, isto é algo que ven na Wikipedia, non vou dicir, non é un sitio de moito máis búsqueda, pois, deusa Cibeles, é o que aparece na Wikipedia di. Para iniciar o culto como sacerdote de Cibeles, os sacerdotes eran castrados como unha contribución á nai terra. Ademais, facíanse sacrificios matando touros e bebendo o seu sangue. Debido á polémica en torno ás cerimonias orgiásticas, o Senado romano prohibiu o culto á deusa. Non é exactamente así, vamos a matizar. Non, pero son detalles, son detalles. É que a Wikipedia collela... Non, está ben, é unha boa referencia, pero quero dicir, por exemplo, son detalles ás veces importantes, non? Dicen, castraban aos sacerdotes, non. Os sacerdotes se autocastraban, emasculábanse eles mesmos. O sacrificio precisamente era que eles fixeran, é que se dice castraban o sacerdote, parece como se houbera, digamos, alguén encargado de tal. Non, era decisión propia que eu, que quero ser Coribante, que quero ser Gali ou Archigalus de Cibeles, quero dedicarlle mi vida a deusa, o primeiro que fago é ofrecerlle a miña masculinidade, é dicir, me castro e boto diante da estatua da diosa ou da pedra negra que se adoraba naqueles momentos o meu escroto. Entón, na corte de Carlos II, e aquí xa vamos a la Carlos III, e así xa vamos a la navaja inglesa, na corte de Carlos III, de repente aparece asasinado un rapaz de 15 anos, e os seus atributos, a súa masculinidade, como ti moi ben botada aos pés da Cibeles. Bueno, esa é a novela, esa é a Claro, ficción. Aí empezamos coa ficción. Aí empezamos coa ficción. Hai un momento anterior que o que, exactamente, introduce esa trama, que é a decisión de Carlos III de instalar a deusa Cibeles no que vai ser o punto central do seu Madrid moderno. É dicir, unha das obsesións que ten cando chega de Nápoles é que Madrid non ten unha monumentalidade como a que ele está feito, como é a de Nápoles, como é a de Roma, no? Quere facer de España, que concretamente da súa capital, unha capital con monumentos e con unha prestancia fora do que é o Madrid dos Austrias, que é, digamos, con unha mentalidade moito máis recatada e máis de menos bombo, non? E nese contexto histórico, de repente ti sitúas... Claro. A primeira pregunta que surde da novela é por que Carlos III, que é un hombre religioso, que é un home de crenzas católicas e practicante, por que rende semellante homenaxe a
unha deusa tan sanguinaria como é Cibeles, con unos ritos tan espectaculares que nos mesmos romanos aguantaron. É dicir, porque os romanos, bueno, despois podíamos abundar un pouco sobre ese outro tema. Por que lle rende? Pois a novela dá unha explicación, eu teño unha explicación que realmente Cibeles de Anatolia pasa a Atenas, a Pérgamo, e cando está oculto en Pérgamo, os romanos que se ven asediados por Aníbal e pola hambruna e pola crisis económica e con unha virulencia que non ten nada que ver coa crise que temos hoxe en día, pois leen nos libros civilinos que todo eso pode empezar a mellorar cando se lle renda homenaxe, cando se lle renda culto a Cibeles en Roma. Entonces, ordenan inmediatamente que a estatua máis representativa de Cibeles chegue, veña a Roma e desembarca no porto de Ostia, e empezan a rendirlle homenaxe, culto, empeza a haber galos, archigalos, empezan a haber sacerdotes castrados e todo isto en Roma. E Aníbal perde, é dicir, Roma salva da ameaza de Aníbal, a crisis económica vai cedendo, a hambruna tamén, é dicir, todo mellora. Por lo tanto, o sea, ese home tan crente, ti supós que ten un momento de paganismo absoluto. Sí. Que trae un amuleto, así como hai xente que pode ser moi crente, pero que de repente leva unha pata de coello, pois este home pon a Cibeles ali no medio. O que non se pode, perdón, por rematar isto, o que non se pode pensar é que é unha casualidade. É dicir, que Carlos III, entre dice, bueno, pois, que poñemos aí? Vamos a poñer a Cibeles. Sabes o que pasa? Non pode ser, eso non é creíble, non? Sabes o que pasa, José? Que ata que chegaches ti, moitos de nós ni nos formulábamos a pregunta na cabeza de por que está aí a Cibeles. Esa é unha finalidade didáctica do libro. É que moitos madrileños creen que Cibeles é madrileña, que nace ali como se fose unha flor de un día, ¿no? Que nace de forma espontánea. Que nin se plantexa que sexa unha deusa, é unha estatua. La Cibeles xa ten entidade propia, non necesita un pasado. Non, os leones ten unha historia. Os leones son Hipómenes e Atalanta, son dous amantes que, bueno, levados pola pasión sexual, non son capaces de reprimila dentro de un templo de Cibeles, e Cibeles os converte en leóns e obligados a tirar do seu carro, porque Cibeles é unha deusa da terra e como tal deusa da terra persegue o sol, que é o seu amado, que é Atis. É unha iconografía que vai estar reproducida despois en outros deuses solares, como, bueno, como o propio Cristo é unha transfiguración do símbolo solar de Atis. Entón persegue a súa trayectoria vital e dando voltas á Terra a través de tal, en busca de Atis, que é o Sol. Ti se sabías tanto de mitoloxía ou sempre fuches un amante da mitoloxía? Bueno, é un tema que me interesou sempre, pero, digamos, centrado hacia Cibeles. O origen deste interese especial está en Lugo, está no santuario de Santa Eulalia de Bóveda, que é un santuario, unhas ruínas que hoxe en día teñen múltiples interpretacións, falan de un batisterio, falan de un ninfeo, fala incluso Celestino Fernández de la Vega deu unha teoría absolutamente disparatada, que era a tumba de Prisciliano. Prisciliano parece que o queremos enterrar en todos os sitios de Galicia, non? Pero, digamos, dentro de Lugo hai xente, eu entre eles, que está convencido de que é un templo de Cibeles, é un templo cibelino, porque todas as pinturas, os paxaros, toda a iconografía que está presente ali, incluso hai avestruces que Rea, é dicir, é outra personalidade de Cibeles, están presentes os lisiados, están presentes a xente que va con arcos florais que despois vamos a ver no folclore galego en muitísimo, en infinidade de ocasións, na Franqueira, por exemplo, a danza que fan despois da romaría, todos levan unos arcos de florais que son consecuencia de cultos ou cibelinos, ou semicibelinos, ou mitraicos, que arranxan de aquel. Cando se poñen a investigar a historia, todo termina en non, xa hai 2 séculos. Como que 2 séculos?
hai 20 ou 30 séculos por detrás. Nada surde así, ala, vamos a facer isto con unas florciñas porque queda ben. Non, todo ten un significado. É unha orixe. E a mellor detrás. A Cibeles, hai que decirlo xa tamén, é un meteorito. É dicir, a orixen é unha pedra negra caída do ceo. Naturalmente, se hoxe en día nos miramos a caída dos meteoritos aínda con bastante abrallo e asombro, imagínate hai 30 séculos, é dicir. E ademais coincide con que a ciencia está hoxe, cunha das teorías é que a vida aparece na Terra despois dunha caída, dunha choiva de meteoritos. É dicir, que veu que é unha posibilidade. Bueno, pois esta é a historia de Cibeles. Cibeles conta, a mitoloxía de Cibeles conta a posibilidade de que a deusa da Terra, é dicir, da vida, veña do espacio e de aí xorda a raza humana, por exemplo. Pero este non é un libro de mitoloxía. Non exactamente. Temos que dicir moi claramente, claro, é que non pensa xente, isto é unha novela que fala de mitoloxía, que fala de historia, é unha novela negra tamén no medio, son moitas cousas. La navaja inglesa, eu penso que non hai mellor explicación para este libro que esta portada. Ás veces as portadas fan un flaco favor aos libros, o seu interior, pero esta portada explica perfectamente o que hai no seu interior. La navaja inglesa de José de Cora, de Tropo Editores. Estamos a falar hoxe dela. Hai que ter unha, perdóname o que che vou dicir, hai que ter unha mente moi retorcida para pensar nun pobre rapaz de 15 anos o que lle cortan os seus atributos, os tira, porque claro, isto se o pensas nun home xa é como que che dá, bueno, mal rollo, pero dun rapaz de 15 anos xa como que dis, ai, xa enganchas o lector, claro. Bueno, sí, pode ser. O que pasa é que hai 7 mortes, na novela hai 7 mortes. Isto é como un pouco, claro. Isto é o inicio, non? Sí. Que teña 15 anos está relacionado con Cibeles, está relacionado cos grados, está relacionado cos... Sí, supoño que non é algo casual. Pero ademais, eu, en ese sentido, que ti dixeches que hai que ser moi retorcido, fun moi retorcido. Claro. E ademais fixen un rapaz moi bo. É que eu agardo do escritor que se xa moi retorcido, claro. Este home, este pobre, é fillo de 2 delincuentes que non hai Dios que os lave, un ladrón sin escrúpulos, o pai, ela unha media bruxa e tal, fai de todo, partera ou abortera, dependendo dos momentos. Pero o rapaz nace virxinal, nace con vocación de sacerdote, quere seguir a carreira sacerdotal, pero non teñen diñeiro, non pode, o explotan sexualmente. Este home está sendo alugado aos grandes de Madrid, de vez en cando e tal, bueno, a súa vida xa non pode ser máis desgraciada cando cae en mans do asesina, vamos a deixarlo así. Non sabe porque as primeiras sospeitas apuntan a Princesa de Asturias, a María Luisa de Parma. Sí, ese é un outro personaxe. Bueno, a novela mestúranse personaxes reais, como pode ser María Luisa de Parma ou o seu sogro Carlos III, o seu marido Carlos de Borbón, que chegará a ser Carlos IV, está o Dr. Castro, que é digamos, o sabio, a representación do sabio, o home que sabe de Cibeles, que coñece absolutamente todo isto que viñemos de falar da mitoloxía. E resulta que, bueno, cando me atopo a figura de María Luisa de Parma, atopo tamén que aí está ameazada por infinidade de rumores do seu tempo. Rumores que van desde un comportamento non santo en moitos aspectos hasta a participación en orxías sadomasoquistas. Eso, digamos que no seu momento non deixou de ser un comentario, un murmurio, non? Pero resulta que hai pouco tempo se investiga e todo apunta a que é verdade. Non só todo apunta a que é verdade, sino que se sabe quen era o partener. O partener era Manuel Mallo, que é un capitán da Guardia de Corps. Claro, os guardias de Corps e os Borbones teñen moita relación, sempre tiveron, quero dicir, apagaron moitos lumes, moitos
ardentías corporais, non? Por eso se chaman guardias de corps, evidentemente. Non, por eso non se por chaman. eso, pero podría ser unha segunda lectura. E María Luisa de Parma, con este Manuel Mallo, intervén en orxías nocturnas e non nocturnas, non sei cando se producían, total que me viña estupendamente para mesturala na trama da novela. E Carlos III, cando empeza a coñecer o que pasa con estas mortes violentas, evidentemente violentas, sospeita da súa filla política de María Luisa, da princesa de Asturias. Temos unha imaxe a veces, quizás pola roupa, polas carruaxes, temos unha imaxe como idealizada desde ese pasado, sobre todo, claro, nas altas esferas, pero eran tempos complicados, corruptos... Igual que hoxe, máis ou menos igual. Máis ou menos? Máis ou menos. Date conta, por exemplo... Ao final non cambiou nada. O Marqués de Sade está escribindo as súas novelas nese momento. Olavide, que é un dos políticos de Carlos III, fai a repoboación de Andalucía, la Carolina e todas estas novas poblacións de nova planta, e despois cae na desgracia por ler a Sade. A Inquisición está aínda vixente nese momento. E cae nas manos da Inquisición e Carlos III non quere saber nada. Os ingleses perfeccionan o aceiro que estamos utilizando hoxe, ven de 1758. Por eso é o título da novela. La navaja inglesa é unha navaja barbeira que se crea en Sheffield con un aceiro perfeccionado e dende ese momento ata hoxe non se modificou absolutamente nada. Seguimos os que se afeitan, que ti máis eu non nos dá por aí. E o recomendamos a todo o mundo, homes, mulleres, o das barbas é a cousa máis cómoda da historia. Bueno, pero os que atopen prazer no afeitado, pois, e utilicen navaxa barbeira, saiban que esa mesma a técnica non ha aportado nada novo dende 1758, cando descubren este aceiro que permite ese fío tan estreito, tan fío para poder afeitar. Eu supoño que nesto non son ningún privilexiado que fago que fai todo o mundo, non? Pero normalmente cando collo unha novela, o primeiro que fago é mirar a primeira frase, porque eu, considero que a novela en xeral, calquera novela, é un longo percorrido, pero eu necesito que me enganchen do brazo dende o primeiro momento, que o escritor me faga, quédate aquí. Roma es una boñiga, el peor lugar del mundo. Claro, o sea, xa está, xa me quedo. O que me di que un arquitecto ten as súas razóns para dicilo, non? Para ele unha merda porque non pode facer nada en Roma, está todo feito. É insuperable, é unha cidade... se pode facer. De feito, nesta época os arquitectos en Roma xa non van nada. Unhas fontes de vez en cando, así unha cousa moi tal. El ama Madrid porque Madrid é un erial. E ali pode facer o que lle peta. E resulta que lle van a chamar e oye, queremos facer o Salón do Prado. O Salón do Prado que con toda a súa monumentalidade, e o Museo do Prado, que non era de pintura naquele momento, o Observatorio Astrolóxico no Monte de San Blas, no Cerro de San Blas, infinidade, a Porta de Alcalá, é dicir, todas esas construccións. E iso é maravilloso para un arquitecto que lle digan, hai que fazer isto, non? Vente al Roma a ver únicamente e a aprender, pero non faz nada, non pode superarlo, non? Como se equilibra? Porque a mí parece moi complicado, en xeral parece moi complicado calquera tarefa de escribir un libro, non? É unha ardua tarea. Bueno, sí. Sí, pero como se equilibra escribir unha novela histórica a como se van deixando caer como gotas os datos históricos e ao mesmo tempo como se avanza na trama policíaca. Porque claro, non é unha novela histórica, non é simplemente unha novela histórica, nin é simplemente unha novela negra, ten que haber unha conxunción casi perfecta. Eu chamolle esdrújula. É unha novela esdrújula porque lle caben 12 adxectivos que son esdrújulos. Policíaca, erótica, mitológica, mistérica, esotérica, madrileñica, arquitectónica
E, bueno, saen 12. E ese foi unha intención primixenia, digamos, de plantexamento. Aínda que eu non sabía exactamente o desenvolvemento da trama, totalmente, porque isto non é unha xeración, é dicir, cando ti creas os personaxes e os pos a actuar, o personaxe revelase como autor, é dicir, el mesmo fan decir cousas que ti non sabías que ibas a poñer, pero que coas características que lle das, el actúa. Entón, esos, se están ben postos, se os personaxes van sendo ben postos, eles mesmos te axudan a ir construindo a trama. Eso tampouco é unha novedade ni nada. Por exemplo, Shakespeare, que é un gran constructor de personaxes, cando, ademais con certa trampa a veces, porque todos están creados, son moitos deles son sacados da historia, é dicir, que o que fai xa está creado, mete aí. Hamlet le dá unhas características, tal, o calquera de Otelo, tal. Son os personaxes os que ti és un escritor que se deixa levar tamén. Son obras redondas, as de Shakespeare son obras, eu non quero compararme con el, ni moito menos, pero que non, pero si en ese sentido... Os personaxes, ti notaches que foron evolucionando. Traballan, eles traballan, non son en estas novelas, sino nas anteriores, unha vez que os creas, eles te falan como se fose unha voz interior, fanche decir frases que primeiro que ti non tiñas, sino que ademais están axeitadas á súa maneira de ser, ao seu pensamento. Déxense levar, deixen que falen con vostedes os personaxes de La navaja inglesa, a nova novela de José de Cora na corte de Carlos III, pois, bueno, aquelos zapatas arriba e de repente, ainda por riba, aparece un rapaz de 15 anos asasinado e os seus atributos os pés da Cibeles. E a partir de aí, unha investigación e outro, ata 7 asasinatos. Facemos un pequeno parón nesta conversa con José de Cora e volvemos agora mesmiño. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. 5 plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español... Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Hoxe na Libraría Couceiro imos contracorrente, imos cas minorías, aínda que, bueno, para abrir boca podemos empezar... Eu creo que vamos a un autor de referencia na literatura galega como Alfredo Conde, e que ven de sacar en Xerais Chovida do ceo, que é unha novela negra ambientada aquí na propia Compostela. É o segundo, creo que é o segundo caso do inspector Salorio, e neste caso, claro, o punto de partida é do máis apetecible, porque de repente na Praza da Quintana aparece o corpo dunha muller, e hai quen di que caeu da igrexa. Apetecible ou con morbo do suficiente? Claro, é que a novela negra ten que ter un punto de arranque como moi potente, algo que che faga pensar por qué, que pasou, ten que haber como todas as preguntas, eso en dúas liñas, acabamos de dicir, o corpo dunha muller aparece na Quintana, hai quen di que caeu da igrexa. Nesas dúas liñas hai 20.000 preguntas. Posibilidades. Chovida do ceo, anda que ten coña, o de Chovida do ceo, o título. Chovida do ceo, de Alfredo Conde, segundo caso do inspector Salorio. Quero recordar, non sei neste caso, que o primeiro salira tanto en galego como en castelán. En este caso tamén. En este caso tamén, pois un novo traballo de Alfredo Conde en galego da man de Xerais. Dicía das minorías porque imos falar a continuación de poesía e teatro. Poesía e teatro. Dentro de poesía, un autor que é principalmente coñecido pola súa narrativa. Principalmente por narrativa de novela negra. Carlos Reigosa, que neste caso saca un libro de poesía en Xerais, Kit Salvaxe. Crimen Compostela. Sí, Crimen Compostela, penso que foi, se non o foi, porque non teño tampouco tanta memoria, a primeira novela negra galega... Contemporánea de referencia, sí. De feito, debense cumplir ahora 25, 30 anos que se publicou. Tranquilamente, porque eu li no instituto. Claro, entón era... Botando contas. Botando contas, salen por aí. Pois, a verdade é que Carlos Reigosa nos últimos tempos está como a investigar moito dentro do traballo de escritor, porque agora, hoxe presentamos poesía, pero hai pouco fixera un ensayo sobre García Márquez en... Sí, pero bueno, él como a parte de narrador, como ensayista, xa tiña outras cousas. Como poeta é prácticamente descoñecido. Kit Salvaxe, un libro de poesía
pois inspirado, en algún xeito, por Bob Dylan, e con grandes frases que, claro, xa con esta portada, di, nunca deixarei de ser o que non son, e a vida non é un lugar para estar morto. Kid Salvaxe, Carlos G. Reigosa tamén demostra o seu talento no mundo da poesía. E rematamos con teatro, tanto para maiores como para cativos. Co de maiores, Diante do espello, de Fran Godón. Este é o premio Abrente de textos teatrais do 2013 do Concello de Ribadavia, e no caso de Fran Godón é un home que leva toda a vida, un rapaz da Pobra do Caramiñal, que leva toda a vida relacionado co mundo do teatro. Bueno, aparte da súa faceta docente, que a literatura e a lingua, é actor, director, autor e escenógrafo teatral, é moi vinculado con todo o movimento de teatro universitario. Diante do espello sale nunha colección Abrente de textos teatrais onde se poden atopar outros textos como de Roberto Salgueiro, da Editorial Difusora. Claro, ou de Manuel Ourenzo, da Editorial Difusora, e en de que falábamos de minorías, ler teatro mola moito, por unha cuestión moi sinxela, acaba rápido. Bueno, eso depende da obra que che toque. Depende da obra, pero digo, normalmente tardas máis ou menos o tempo dunha obra, dunha peza teatral, un pouco máis, 3 horas ou así, que podes ler moito, ter esa sensación de canto leo na miña vida. Sí. Bueno, eu teño que recoñecer que non son un gran lector de teatro, pero, bueno, Galicia é considerado casi a poesía do teatro está casi tan ou mellor valorado que a narrativa que se fai aquí ahora mesmo en Galicia. Diante do espello, editado por Difusora. E rematamos con teatro para cativos. Xa temos falado moitas veces que ahora o que están saindo son moitísimas editoras pequenas ou autoedición dos propios autores que fan aquilo que lle gusta. Neste caso, Celia Díaz autoedítase, publicando este libriño de teatro para cativos, Velaí vai o Papa Ventos. É curioso, chama a atención, a edición é unha edición perfecta para cativos, unha edición de teatro para cativos, quizáis para que os nenos vayan collendo ese costume de ir lendo teatro. Me chama a atención que unha muller como Celia Díaz, que foi segundo premio Barriga Verde no 2004, primeiro premio Pura Dora Vázquez no 2004 e tamén no 2012, hoxe en día necesite autoeditarse, porque o teatro é complicado, claro. O teatro é complicado, pero é unha cousa que xa temos falado. Quizáis hubo un momento en que había unha cantidad de editoras enormes neste país e que hubo que reciclarse, onde se escolle moito máis o que se edita, e que agora editarse cos medios digitais que existen tampouco require un esforzo económico moi grande. O importante, bueno, as ilustracións son de Marina Seoane, como podedes ver, por exemplo, aquí. O importante, bueno, un consello como lector, non como outra cousa, o importante é que se vos editades, que estades en todo o voso dereito, que fagades ben, polo menos que se xa unha edición... Por pouco máis se poden conseguir cousas que luzan. Velaí vai o Papa Ventos, que é a historia dun Papa Ventos que soña con voar libremente e percorrer mundo e vivir aventuras. Está a proposta de Celia Díaz Núñez con esta obriña teatral para cativos. Autoedición, Diante do espello, tamén teatro, de Fran Godón, editado por Difusora. Kid Salvaxe, Carlos G. Reigosa tamén demostra talento no mundo da poesía, editado por Xerais, e tamén en Xerais, o novo caso do inspector Salorio, de Alfredo Conde con Chovida do Ceo. Que máis se pode pedir a vida? Tempo para ler. Tempo para ler, sí, pero con un poquinho de chuvia, esto se apetece... Que deso temos da bondo. Que deso en Galicia temos da bondo. Ata vindeira semana. Ata vindeira semana. Hoxe estamos en Santiago sí falando de La navaja inglesa, nova novela de José de Cora, editada por Tropo Editores. Pois é unha novela histórica, é unha novela mitolóxica, como dicía ele, é unha novela erótica, é unha novela negra, son moitas cousas en pouco máis de 500 páxinas, casi nada. Está todo inventado, ou non está todo inventado. Entón, ti tes unha formación xornalística, moi relacionada tamén con o mundo audiovisual, entón,
de repente, vendo esta novela, o xeito de estruturar os capítulos ás veces parece dun guión, non? O de salón de interior noche, salón de casa de la protagonista. Sí. Pero ás veces tamén parece o Drácula de Bram Stoker, que tamén mezcla cartas con outro tipo de pasaxes ou outro tipo de narracións. Por que utilizar esta estrutura? Bueno, non hai unha decisión inicial. Non é frío. Sí. Se van necesitando. Eu quería, por exemplo, a parte das cartas que escribe Fiametta ao seu irmán en Roma, nelas quería reflexar a visión dun arquitecto, neste caso unha arquitecta, daquel Madrid e de como se construe aquel Madrid. Unha arquitecta? Unha arquitecta vergonzante en el sentido de que non pode serlo porque non lle permitían estudiar, pero ela estudia, digamos, solapadamente como Concepción Arenal, vestíndose de home, asistindo ás clases de Dereito, neste caso as de arquitectura. E cando o protagonista, ou un dos protagonistas, ven a Madrid, trae a Fiametta e segue vestida de home toda a película ata o final, que pode quitarse as roupas de home e amosarse como muller. Bueno, eso é un simbolismo dos tempos que se corrían. Son, por unha parte, é moi curioso, por exemplo, neses anos era moi normal o chichisbeo. Chichisbeo é unha forma de unha costume que chegou de Francia e de Italia, que consiste en que as mulleres casadas teñen un home, teñen como un amante que está a carón delas todo o día, e o marido desenténdese delas, é dicir, van ao teatro, van co amante. En serio? Sí. Que grande, e iso está recollido na novela. Sí, teñen chisbeo prácticamente todas sobre todo a nobleza, non? Pero claro, nobleza resulta que en Madrid nese momento son 2 de cada 3 madrileños son nobles. Todo el que era alguén en Madrid de Carlos III ten un chichisbeo. Bueno, todo, eu non quería tampouco, pero a maioría, porque, primeiro, os matrimonios tampouco se realizan por amor, é dicir, senón a marquesa de Curazo casa co conde de Santís Ponce por outras razóns, por manteñimento de un estatus, por tal e tal. E o matrimonio aparentemente é unha parella que actúa, que vai ás grandes ocasións, ás bodas, aos actos, aos bailes na corte, se os hai, xuntos. Pero despois o marido fai a súa vida e a muller fai a súa. Entón aparece este terceiro home, que en moitos casos eran cregos, porque o crego, digamos que tiña unha apariencia de que, bueno, este home en cuestións sexuais non se vai meter. Metíanse como todos, claro. Date conta que este home tiña, dende o principio, era apretarlle os corsés ás mulleres, é dicir, estar na intimidade da muller. E moitos deles acababan sendo amantes de cama, por lógica natural. Se ademais era un pouco simpático, moito máis novo que o marido, tiña con elas unhas condescendencias que o marido non tiña, por suposto, porque non lle salía do corpo, pois acabas deducindo que evidentemente había tomate. Claro que había tomate, tantos. Do mesmo tamén hai que decir que noutros casos o chichisbeo era absolutamente, digamos, sin sexo, non? Era o axudante, o secretario, o que lle acompañaba ao teatro, o que lle acompañaba aos paseos polo Salón do Prado, o que iban a xantar ou a tomar algo. A muller soa non podía ir. O marido non a levaba, por lo tanto, hai que buscarlle remedio, non? Ese era o remedio. Facendo un pequeno parón na novela, José, quería pararme nun punto só da túa biografía, e non me vou a parar no máis obvio, que é toda a túa relación con el progreso, senón vou a parar noutro. No ano 2000 ti fuches premiado debido á túa actividade como humorista de prensa, levaches a Codorniz de Plata no ano 2000. Eu sempre considero, por eso alguén que foi premiado neste campo, gustaríame falalo con el, sempre considero que en España, digo en xeral en España, temos unha relación moi extraña co humor, porque nos reímos da nosa propia sombra, pero despois toda a creación artística, humorística, non a valoramos nada.
Sí, está moi mal considerada, certo. Agás en algún caso, por exemplo, Jardiel, a Jardiel... Pero quen se acorda de Jardiel? Sí, bueno, pouco. Claro, pero aínda é representado. Sí, é representado e podemos acceder ás súas obras e eu admiro a Jardiel ou a Edgar Neville, por exemplo. Pero, quero decirche, pero non é unha figura, así como ti dis Lorca calquera, identifica Lorca a Se cadra é un erro, por suposto, porque tamén podemos decir que Cervantes é un humorista. Por exemplo. Don Quixote da Mancha é un libro humorístico 80%. Sí. Tanto Sancho Panza como Quijote teñen un golpe de humor bárbaros, non? Sin embargo, claro, se dixéramos Cervantes é un humorista, que barbaridade, non, é un novelista. Bueno, é o mesmo, deixa de ser o mesmo. Por certo, ese premio do que falaches recibino en Santiago de Compostela. Ah, sí? Sí, en un acto que veu facer a Academia de Humor e tal, foi moi curioso, pero foi aquí en Santiago, porque o recibiron ao mesmo tempo outros humoristas galegos. Siro estaba, Xaquín Marín, me parece que estaba tamén entre os premiados. Que mezcla, non? Foi así unha mezcla como curiosa. Bueno, era un momento en que eles, despois me parece que deron outros premios en Castilla e en Andalucía, e despois caeu a actividade, supoño que pola crisis tamén, P. García, non sei, alguén que lera Codorniz ou sonalle este P. García, que era o alma mater, non? Bueno, eu tiven esa actividade e moitas veces vamos a practico e manteño, son seccións humorísticas en prensa, pois contando os disparates máis disparatados que se me ocurren en unha liña un pouco surrealista. Acostumo a asinar como Morado esas producións. Tengo a Enciclopedia Morada e Papá, 100 pájaros en mano, son os 3 libros que recollen colaboracións xornalísticas, fundamentalmente. E hai humor en La navaja inglesa? Sí. Entre os adxetivos do que falábamos antes, humorístico é un deles. Por exemplo, Carlos III é un gran humorista. Ten unha vena... Carlos III inventa outro personaxe que é Emilio Cenerrusa, que é o que lle chamo a orella do rei. É dicir, o home que escoita o que se fala en Madrid é o que o transmite ao rei. Entón, hai en eles, como se fora o chichibeo, lo que pasa que Carlos III, desde que quedou viúvo, non tivo relacións con muller. Entón, ten esa relación con este home, unha relación amical, pois cando se espide para ir a dormir, entón, cando falan das súas cousas, como dous homes, non como o porte do rei, nin o de outro de conselleiro, sino máis ben dos amigos, non? Entón, en determinado momento, digo por contar unha... O Cenerrusa falalle de que a xente de Madrid decía que se estaba acostando con a señora de Esquilache, a Josefa Paternó. E entón o Carlos III se indigna e dice: pero como poden decir semellante cousa se esa muller o único duro que me pon é a cabeza? Decir, claro, entre o contraste que hai entre un rei e alguén dicindo unha vulgaridade dese calibre, hai humor. Pero volvendo tamén un pouco que dicías ti antes, un personaxe ten diferentes prismas e non é o mesmo un rei nunha recepción na corte que un rei na intimidade cun colega falando de tú a tú, é que non ninguén é rei, supoño, non sei porque nunca fui un rei, pero as 24 horas do día. Non, son humanos como calquera outro, non? Estes mesmos, ademais, por exemplo, con o pai Eleta, o pai Eleta é, digamos, o ultraconservador do momento, non? Que representa ao catolicismo máis ultramontano, e os dous critican, aínda que os dous son crentes, practicantes e católicos, critican a Eleta e o poñen a parir, fan as gracietas de tal. E aí dá origen a unos momentos de distensión, no que a violencia, o sadomasoquismo que ten toda a novela, pois repousa en un humorismo para darlle alento ao lector e que siga despois con máis sangue, máis crimes. Con que estamos agora? De promoción?
Bueno, hai unha parte de promoción que sí que me levan parte do tempo, pero bueno, xa rematei outra novela e estou coa terceira, vamos, neste caso... Despois desta, a segunda e a terceira, porque esta non é a tua primeira novela, xa hai outros traballos. É a sexta escrita e a cuarta publicada. O sea que xa tes outra no caixón, outra rematada completamente. E xa estás traballando... O segredo é, vamos, eu traballo todos os días, domingos, festas, vacacións incluídas, non hai día que non saia algún folio, non? E o segredo tamén supoño que é a paixón que lle pos. Porque o paso moi ben, quero dicir, non traballo, digo traballo, pero a xente ten que entender que non o considero traballo, porque senón non o faría, posiblemente. É a xente que fala de que sufre escribindo e que me dan ganas de dicirlle, pois deixa, fai outra cousa, por Dios, fai outra cousa. Eu quero que o lector disfrute, e o primeiro que ten, para conseguilo, o primeiro que tens que fazer é disfrutar ti, escribir pensando no lector do que a que che gustaría topar a ti, e iso é divertido, eso é... O máis difícil sempre son, en todos os traballos de literatura, son as tres primeiras liñas. Unha vez que tes as tres primeiras liñas ben feitas, o resto, se sabes o que queres contar, ten que venir de corrido e pasándolo ben. Hai días mellores e días peores. José de Cora, mil grazas. A ti. Gracias, Carlos. Dicía José de Cora que o importante son as tres primeiras liñas. Lembrolles a primeira. Roma es unha boñiga, el peor lugar del mundo. Unha viaxe trepidante a corte de Carlos III. Como dicía José de Cora, pois hai de todo nesta novela. Hai sexo, hai amor, hai historia, hai novela negra, hai humor, hai traizóns, hai investigacións, hai asesinatos, hai de todo. Unha novela trepidante, como lles dicía, que pagan moito a pena ler. E aparte, teñenlle que devolver algo que fixo este home que non lles dixen. Normalmente nas primeiras páxinas están a que se lle adica a novela. Esta novela está adicada a usted, co cal hai que devolverlle o xesto que tivo José de Cora con calquera de vostedes, señores lectores. Marchamos, estamos en Santiago Sí e en Correo Televisión. Sexan moi felices.